Traballar pola recuperación da memoria histórica e, sobre todo, que todo o mundo poda visualizar o que foi o sacrificio, o que foi a entrega dunhas mulleres represaliadas simplemente por os seus ideais e simplemente por defender a liberdade. E nós, dentro do Concello de Vigo, que levamos xa moito traballo e moito esforzo precisamente pola recuperación desta memoria histórica, pois queríamos que este traballo visualizara precisamente a xusticia e o recoñecemento que lle debe toda a sociedade a unhas mulleres que defenderon coa súa vida precisamente a liberdade da que hoxe disfrutamos. Hai historia, fundamentalmente historia, biografía de mulleres moitas veces descoñecidas, moitas veces ignoradas a propósito por unha dictadura franquista, e agora que afortunadamente podemos recuperar esa memoria e podemos recuperar todo o que significaron, pois en esta exposición precisamente lle devolvemos esa dignidade que elas nunca perderon, pero que ten que devolverlle á sociedade.